A alarma resoa na boca do artista dun mundo que torna a unha forma distinta. Así comeza Mañá, unha canción impulsada pola Concellería de Xuventude de Pontevedra e na que se uniron diferentes artistas da Boa Vila. Este tema busca converterse no himno da recuperación da cidade. Ahora que se está falando de, ante esta situación mundial, de potenciar o local e de potenciar as nosas capacidades, isto pode ser un exemplo espléndido de todo eso, non? Por lo tanto, eu quero darvos a todos e a todas os parabéns, hai futuro na música en Pontevedra e sobre todo unha das cousas que me gusta é como se pudo compaxinar estilos diferentes e traballar conxuntamente todos para facer unha cousa tan maravillosa, non? A composición do tema estivo a cargo de dous rapaces de 16 e 18 anos, Mariña Paz, a vocalista de Furious Monkey House, e Thomas Argibay Walker. Ademais, a canción contou tamén coa colaboración de artistas como Soul McLean, Checho Malqueda ou Malecho. Pola súa banda, Gonzalo Maceira e Iago Lorenzo encargáronse da produción musical. Tomás e máis eu fixemos a instrumental, máis ou menos, pero despois todo o resto de xente que participaba tamén, obviamente, puxo da súa parte e todos aportamos un pouco. Eu, personalmente, estou moi contenta. Eu creo que ao final saiu ben. Facendo todo por chamada tamén, Mariña máis eu, foi máis fácil. Se o fixéramos cada un por separado, eu creo que non habría saído tan ben como saiu. Co obxectivo de facer chegar esta canción a todos os pontevedreses, o Goberno Municipal celebrará mañá ás 7 un encontro virtual con todos os artistas que formaron parte do proxecto. Para falar un pouco de como foi o proceso artístico, de como se estiveron traballando colaborativamente, que máis iniciativas podemos ter de cara ao futuro, etc. Creo que vai ser unha charla moi interesante, a que animamos a todo o mundo que se una e que participe, non? Esta conversa emitirase en directo no perfil de YouTube do Concello.